que vamos a celebrar un pouco a destempo, como explico isto, pero para eso valería tamén a participación nesta segunda parte dos outros aunque posibles a profesor de política e profesor de Historia Democrática. O que tenemos é a idea que temos o formato da conferencia para aproximadamente 10 minutos sobre distintos aspectos que están metillados ao proceso no pasado, no ofertar, evidentemente, 10 minutos non se pode ofertar sobre unha visión complexa de todos os aspectos que teñen o proceso, pero sí, digamos, algunhas das líneas máis centrais. Nosotros pensamos, Antón, que é na ciencia política, pensamos, no caso concreto desta facultade, que era necesaria a aplicación deste debate durante todos estes meses pasados, incluso durante estes anos pasados. Es decir, non había que ser, digamos, un profeta para prever que algo iba a ocurrir, o algo estaba arreglándose e ia a pasar. Maneira, na Facultade de Historia vivía unha especie de limbo dos sustos, ¿no? Donde todo o mundo predica a historia do conocimiento crítico, pero básicamente en la práctica, no sentido de que pasaban os días e non se parecía nada sobre un fito que nós pensamos que ten unha relevancia central, fundamental na historia de España e mesmo na historia de Cataluña. Por tanto, a facultade non pode quedar, desde un punto de vista social, desde un punto de vista tamén historiográfica, a base dos conocimientos que están tendo lugar. Básicamente, na minha perspectiva, no pasado de mí, por dous motivos. Primeiro, a concepción ali non é a primeira vez que pasa. En Cataluña, é dicir, hai un conflito, e ese conflito ten un pasado na historia da conflito, en certa medida pode ser que recorrente. Intentamos o recorrente en historia, non é sempre o mesmo conflito, senón que en distintos momentos históricos houve sempre, ou houve en distintas circunstancias, un conflito entre España e Cataluña. Queremos falar de España así un conxunto de fechados, desde esa perspectiva española e complexa. Pero houve ese conflito, houve ese en 1640, houve en 1614, houve no 19 a través do segundo realismo, o resto está máis que decir que a mí, e houve tamén durante a República. Parece como que cada vez, unha vez cada século hai un problema. Ese conflito ten sido estudado por a historia dos historiadores de distinto xeito, en distintos momentos, en distintas circunstancias. Foron recreando e foron estudando o pasado. E é precisamente aí a necesidade de que a historia se decelle o presente, que está neste sitio está acontecendo, porque basicamente nosotros como historiadores sabemos que o pasado é central e é fundamental. Nosotros vivimos o noso presente en función da imaxe que nosotros temos construída do pasado. E o vivir o presente en función do pasado, nosotros estamos facendo é crear. Por tanto, o pasado, nesse sentido, é un elemento moi presente. Tamén sabemos como historiadores que cando exercemos a tarea de historiadores hai toda unha serie de mecanismos, métodos que permiten evitar o pesimismo, permiten evitar as visións restrictivas, permiten evitar as visións interesadas. Houve unha serie de autores, Marlowe, Thomson e outros muchos que elaboraron esas fórmulas de análise para evitar precisamente ese subjetivismo e avanzar no conhecimento científico do pasado. Son conscientes do que se pode decir, é dicir, o conhecimento científico do pasado parece falar hoxe así, que está caendo en España, que está caendo tamén en Galicia, que neste caso vamos a falar dela, pode parecer unha ingenuidade, unha pobreza neste senso, bueno, nas acusacións que se lanzan rumbo do traballo da fronteira, dicindo que hai manipulación da historia, que hai manipulación das publicacións dos pequenos, que hai, etc. O que é realmente curioso é que todas esas acusacións, neste caso concreto, acontecen nun contexto de conflito, un conflito político que nos van explicar Lourenço Fernández Prieto e Antón Lozada sitúa un pouco o seu arranque no acontecido nos últimos 10-11 anos, hai unha que tamén se pode rascaxar a origen dese conflito prácticamente pode ser cara á propia transición. E en este contexto, precisamente, cando a historia da nosa perspectiva adquire unha grande importancia, porque se pon de manifesto en circunstancias como esta a capacidade de manipulación, a capacidade de evocación, a capacidade de legitimación ou a capacidade de movilización que ten a historia. Tamén, en ese sentido, cando os historiadores vemos que o que está acontecendo nestes símbolos pon de manifesto o esgotamento, unha outra historiográfica que se tiña a dar con España despois da Monte Franco, ou cando menos nos anos inmediatos ao
premios a morte de Santo. Ou unha nota historiográfica que vencellou unha práctica histórica con un contexto e unhas metodoloxías europeas, parece que esa onda xa está, desde a minha perspectiva, prácticamente esgotada. Vemos, por exemplo, na volta de toda unha serie de bellas estrategias de promoción académica que son postas en pé por os historiadores profesionais que se van posicionando ao redor do conflito, uns a favor, outros en contra, van tomando toda unha serie de cuestións para que nos entendamos. Eu vou escollervos un exemplo, é dicir, en decembro de 2013 celebrase en Barcelona un simposio que está para o final do curso de Historia Contemporánea da Presidencia da Individualidade, que leva o título de España contra Cataluña. Ese simposio dou lugar en todo 2013 a toda unha serie de ríos de tinta, de manifestación, de indignación, de apoio dunha banda e outra. Básicamente, xa dou lugar a toda esa serie de ríos de tinta con acusacións, de manipulación, de descontamento e demais. O certo é que poucos jornalistas historiadores non poden ver, pero neste congreso houve un fenómeno capital, é dicir, o que se puxo de manifesto é que había un grupo de historiadores profesionais que facían progresar o tema, que amosaban unha perspectiva histórica, cada un desde a súa posición, por seus métodos, facía progresar o que era o tema da razón que existía na España Cataluña, e veía toda unha serie de historiadores, evidentemente, que o que estaban era simplemente fornecendo aos asistentes, as persoas que logo eran exactas, toda unha serie de actos de fe sobre a base da producción que se estaba dando. Tamén é claro que este congreso que se celebrou en decembro de 2013 tuvo a súa réplica por parte especificamente non de historiadores aficionados e de historiadores profesionales como foi o caso de Barcelona, senón de historiadores puramente profesionais, saídos da universidade, que participan en Madrid nunha xuntanza en setembro de 2014 que se chama Simposio para a Historia, que é ese nome para un simposio que está patrocinado pola Real Academia de Historia, polo mundo, pola Consellería de Educación da Autonomía de Madrid, na que participaron toda unha serie de autores que falaron ali un pouco de sentido, o mito de que Cataluña fora a identidade de España, falaban da objetividade da historia, da necesidade de ser puros e objetivos, denunciaban a manipulación que se producía nos temas que se tocaban no Congreso de Barcelona, e creáronse unha serie de palestras, unha serie de rondas nas que participaron historiadores europeos de tan relevantes que se anunciaron de seguida, como por exemplo Pedro J. Ramírez, que era Aguirre, a Rivera, ou Alicia Sánchez Camacho. Participaban única e exclusivamente para falar e decir los historiadores que os simposios hacían para la defensa, estaba formulado así, para la defensa de España. Non no caso, é dicir, no caso de Barcelona, ou seja, no caso de Madrid, pois puxose de manifesto as estrategias de poder, as estrategias de prestigio académico van da mano, o sea, que esas estrategias van da mano de intereses políticos moi claros, e que había toda unha serie de historiadores, casi que rematos, que estaban dispostos a entrar en ese xeito, a entrar os grupos de historiadores profesionais, que non está con un compromiso que é histórico. É dicir, o compromiso da historia non son os vellos combates por historia, dos que nos tiña falado, por exemplo, senón que en realidade son un compromiso con seus particulares intereses e o desexo de promocionarse na academia. A longa simplemente con ver que participada en cada un dos congresos e como as súas carreiras foron proxectadas con posterioridade. Básicamente, xa digo, para eso serviron neste caso concreto, a imagen, pero vese con claridade precisamente eso, o que decía antes, é dicir, que aquela onda da relación historiográfica está prácticamente agotada e que o que agora hai é simplemente unha serie de grupos de historiadores que normalmente suelen ter moi escasa formación académica, non teñen casi ningún tipo de perspectiva historiográfica desde un punto de vista europeo, están obsesionados por estar, por exemplo, presentes en determinados ámbitos académicos que son, en ese concreto, ámbitos de poder, e o que fan é simplemente utilizar e promover a bella factoría franquista de adoctrinamento a través da historia, e así, evidentemente, consideran as esferas. Todo isto pode verse en esa relación que hai entre España e Cataluña. Hoxe, do que o profesor verdadeiramente costou a comentar está moi avanzado, porque tampouco que a Cataluña, é dicir, aquí en Galicia, caso que en Galicia, nesta mesma facultade está acontecendo un proceso semellante, dentro da própria facultade está acontecendo un proceso semellante, pero bueno, é de outra natureza e non imos a entrar. Este é un motivo polo que eu penso que a Facultade de Historia ten que estar presente nese debate, porque ese debate ven a coller verdadeiro precisamente as contradiccións que existen no seu da historiografía española, ven a de manifesto que hai unha serie de ondas que se esgotan, ven a poñer de manifesto a aparición de novos grupos de poder e unha volta, en fin,
pode ir a un simposio deste estilo e denunciar e maldicir a Stalin, a Lenin, que ninguén lle vai acusar de ser un fascista, que non ten unhas implicacións ideológicas, non ten un compromiso social, e por tanto non pode ali manifestarse como quere. Resulta rechamante que señamos capaces de conmemorar o 1 de outubro en Santiago, en esta facultade, e a facultade este acabado diante de que, para mí, os movimentos tan capitales como pode ser o que está pasando hoxe, ou que está pasando hoxe en Cataluña. Está certo que está claro, e xa remato, que o feito de que a facultade non fose quen de ofertar aos seus estudantes unhas palestras por historiadores e por especialistas en distintos saberes ao redor deste tema, o que ven a poñer de manifesto é que para moitos profesores desta facultade, e os que incluan, pois a historia non é un saber vivo, non é un saber aberto, non é un saber dinámico, non é un saber en continuo cambio, en continua mutación, senón que é unha especie de fósil vivente que se reproduce a sí mesmo nas aulas e que evidentemente busca, e sei que estou dicindo cousas de Montevera, pero que busca a súa trascendencia alén do propio ámbito historiográfico. Insisto, non hai que en Cataluña, que por aquí, e logo se queredes podemos falar. Muy bien, gracias. Por eso estamos aquí. Porque nos parecía importante llegar a un espacio de debate, non só vos, pues tamén porque tenemos limitar as intervencións e que esto non sería un monólogo, ¿no? Este asunto ten moita emoción, máis do domingo, máis a cada minuto que pasa, e desde aquí queremos que comenzar a discusión, ¿no? Porque hoxe se queríamos comprobar, como comenzamos como pudemos, eran de outra hora, xa sei, fixo que había aulas, porque non temos tanta ciencia e todos estudiamos tanto que non temos tempo para ter espacio libre. Cando se que a facultade non organiza, a facultade son todos ou todos. Os estudantes tamén. Que neste caso, teño que decirlo con fachenda, os profesores chegamos antes que os estudantes para organizar unha cousa. Sobre todo quería darle gracias a Antón, porque queríamos ter elementos de discusión, ¿no? E queríamos ter máis elementos de discusión de feito. Antón pude, e agradecer moito, que non era graduado para él, non puido Ramón máis, que ten unha perspectiva moi interesante da ciencia política tamén, que sería o complemento, non sería os dous e dous, falando de 4 puntos de vista, ¿no? Os historiadores son importantes neste proceso, foron importantes para construirlo, son importantes como persoas, que é ser historiador, xa me recomendo que é historiador, hai varios dirigentes máis que son historiadores profesionalmente, e doutores en historia ademais, pero sobre todo o que nos interesa aquí é digamos, intentar pensar históricamente este proceso tamén, de discutirlo aquí, para entender e para hacernos preguntas, non tanto para explicarlo xenéticamente, porque como me decía Isidro, nada é igual en procesos de centros de anos ou de dúcias de anos, ¿no? De feito, creo que ven a conto, decía outro día moi atinadamente, como sempre nestes casos de Ramón Maia, que xa Jefferson, autor da primeira gran Constitución, dixo que cada 20 anos había que renovar a Constitución. Eles inventaron as emendas. 20 anos non é nada, dixo tanto, pero que levamos 40. E, por lo tanto, hai cousas que non, que son distintas, porque non somos distintos. O mundo, a sociedade cambiou. E iso, a iso chamamos historia. Cando se estudian estructuras que non mudan máis que levemente no IPC ou no índice de paro, pois a analítica que hai detrás deso non prevé o cambio. E cando o cambio se produce, estamos todos asombrados de que está pasando, porque son en 1740, en 1714, en 1934, non é máis nada. Non ten nada que ver. E xenéticamente, pues, simplemente nos fala de que aí hai algo que debe ser explicado. E nese sentido, quería facer tamén a miña aportación, ¿no? O asunto catalán, eu os poñería así, ¿no? Hai un referente para coñecer a vontade popular, que é a única forma de coñecer a vontade popular, non aceptado nos límites definidos na lectura da Constitución que fai o goberno do Partido Popular e nunha interpretación concreta da Constitución e por un goberno concreto. Interpreta un goberno e actúa o Estado. A verdade é que o asunto acepta unha aproximación política, politolóxica, analítica, emocional, afectiva, cultural, ideolóxica, histórica. E eu creo que todas están presentes. Non creo que poida falar como historiador sin falar como cidadán e sin falar como persoa con as miñas emocións. E iso é o ao mesmo tempo, entre outros ámbitos, os homens da vida. Por lo tanto, eu creo que todo isto está vinculado e partamos. Logo direi, en todo caso, se hai, en todo caso,
reflexión de que posición parto tamén, xa non a crítica, sino... A miña pregunta é moi simple, porque creo que nos temos que fazer preguntas, é como Cataluña chegou a isto e como España chegou a isto, a este momento que estamos. Que significa isto? Significa que hai un 40-50% de partidarios de independencia, según os inquéritos. Según un inquérito que fixo hai pouco un grupo de políticas, estamos falando do 57%, antes xa do día 1. E un 70-80% partidarios do dereito de decidir. E como España chegou a isto? Negando esta realidade que se iba expresando, negando a discusión e sustituído por leis e pola aplicación política do Código Penal, como ya entón muchas veces, é o mundo Matrix, o mundo Minority Report, perdón. Aplícase antes de Cuba, non despois de Cuba. É prequilo. Me parece unha chega moi interesante o que está ocurrindo, como a futurología que ten que ver con esta obra. Claro, e como chegamos a isto desde unha maioría de converxencia que arrasaba as eleccións e arrasaba Cataluña, e que desde os anos 77-80, digamos, a posición hexemónica tiña un partido que era Converxencia e Unión, que soportaba a constitución fundadora, que actuaba políticamente no marco do bipartidismo, que era bisagra, e isto ocurriu hasta Antón. Como pasou isto? Como explicar a mutación do catalanismo? Porque é unha mutación cultural, ideolóxica, identitaria, política, xeneracional, que pasou de feito, claro, todo mundo dice no 2010, o estatuto, a sentencia, claro, en 7 anos, en 40 anos pasan moitas cousas, pero en 7 anos rápidos tamén pasan moitas. E en 3 días. Eso son as revolucións, por eso temos de revolución. Un colega noso, e ademais moi ponderado, e a que me aprecio moito, que está nunha opinión política distinta, por certo tamén, que é María Fradera, fala de que durante moito tempo se mantivo unha sociedade que era nacionalmente catalana, que non era cuestionada, pero que aceptaba a súa cidadanía española. Isto ocurriu nese proceso, que estamos falando durante 40-35 anos. E iso rompemos, iso ten que ver. Non se dá a pregunta que me interesa a mí. Como pasa isto? Como se pasa disso a unha situación na que España é un estorbo, a xente quere decidir e cada vez non só quere decidir, sino que sabe o que quere decidir. Quere decidir con ese nivel máis ou menos do que estamos falando. Bueno, isto pasa nun contexto de crise múltiple, de crise histórica, esa parte que necesitamos. Unha crise dun modelo territorial que é ineficiente, progresivamente ineficiente. Hai un libro de Jean Mabel que se titula España, capital París, que o explica hai moito tempo, un economista brillante, ademais. Hai unha volta á radialización que estudiamos cando falamos do Borbón do século XVIII e que se ve no AVE. Hai unha crise do modelo da transición, que ás veces non esquecemos que estamos en plena crise do modelo da transición, esquecemos de que está en crise o modelo bipartidista, que apareceron 2 novos partidos hai un ano e medio que romperon toda a estrutura política e o mapa. Hai unha crise do partidismo, hai unha crise que implica, digamos, o desvelo da corrupción política, unha corrupción catastrófica, e hai unha crise económica, ademais, devastadora, desde finales da década pasada. Con todo isto hai moitas cousas novas, hai moitas cousas vellas e hai moitas cousas inesperadas, como Brexit, ou como Trump, ou como de Cataluña. E como explicamos? Non digo que todo este no mesmo plano, todo ocurre no mesmo tempo. E estes tempos son tremendos, porque definen os cambios. E estes cambios están producindo a vez. Cando miramos ao pasado, falamos da época dos fascismos ou da Europa imperial. Estamos nun mundo globalizado que ten problemas similares, que consisten en introducir nada moi importante. Que a xente nota e ocurre algo que non se espera. Trump ou Brexit. E cal é a reacción? Bueno, a reacción que algo que está tendo é millor non votar. Por que? E iso non cuestiona a Cataluña, cuestiona a democracia, cuestiona a capacidade do sistema liberal representativo. Como explicar a mutación tamén do sistema constitucional español e a súa regresión? Porque, claro, mentras ocurría eso en Cataluña, estaba ocurrindo outra cosa en España. Había un choque, de eso se digo choque, un choque entre o unitarismo español renacionalizador, que non víamos, pero estaba aí. Estaba aí desde o 96 de verdad, e podemos estudiarlo e analizarlo. E unhas aspiracións catalanas que cada vez diverxen máis, porque diverxen en outras cosas que
Barcelona e Madrid. Alguén me dice pouco isto como Madrid-Barça ao resto. E sí, pues tamén por eso se ven os delitos na cultura, na forma de representarse. E Barcelona é unha cidade que todas as veces ten as universidades primeiras dos rankings españoles. Bueno, e todas as medallas olímpicas. O que máis perdería España sería postos no medallo. Non, mirade a última azul. Hai unha lectura universa da Constitución e de la nacionalización española que eu creo que é o que temos que observar, que racha os consensos da transición, que está feita por quen non fixo a transición, que está feita por un partido que construye a maioría natural frente á diversidade política da dereita. Non hai diversidade política da dereita en España, hasta que aparece o ciudadano, que nos guste ou non, pero que está actuando como un actor que debilita esa maioría natural que gobernou hexemónicamente cada maioría que maravilloso. En Galicia se ve. Aznar contra as nosas memorias, como traballou ideolóxica, política, social, intelectualmente, coas universidades, cos medios de comunicación, para facer ese proceso frente a qué? A algo que hoxe estamos vendo que non existe, pero que está, que era ETA. Todo aquilo se construiu contra ETA. E hoxe está actuando coa mesma semántica, a mesma gramática, as mesmas claves, contra o nacionalismo catalán, que é democrático. E aí hai un choque tamén que en Europa se está enterando do que está pasando. Bueno, logo hai un proceso máis recente que é o do Estatuto, a sentenza do Tribunal Constitucional, o Estatuto como instrumento de articulación política da esquerda para derrotar a quen? Entón, recordemos isto. O Estatuto derrotado, aí hai outras explicacións, non tengo que contar. E hai unha recentralización que está tamén articulada desde a época de Aznar e logo continuada polo resto dos gobernos, vinculada á incorporación do voto e ás normas europeas. E poderíamos poñer uns exemplos que afectan á descentralización financiera en Madrid e económica frente a Barcelona ou frente a Coruña ou frente a Zaragoza. Pero que, se recordades aquela anécdota das matrículas, dese perfectamente. Ou o sistema de Polonia. Unha norma europea vai ser reaplicada unha lógica centralista que non está na Constitución nin no pacto fundamental e fundacional da Constitución. Eso son as matrículas. Somos o único país europeo que ten matrículas dos coches que non sabemos nin de que provincia é, como no franquismo. Ni siquiera eso. Eso é algo máis que un xesto simbólico. É utilizar unha cousa para facer outra. Contrario á cultura e á construcción, se se quería, se alguén o quería, de unha cultura política española plural, donde cada vez pudiera ser español, dentro que é. Cousa que os cataláns querían que podían ser, hasta que se dieron conta de que non. Outros xa non queren. Que ocorre, por lo tanto? Pois que a ambigüidade constitucional originaria, porque a Constitución se fai nun contexto histórico, que é o da transición, que sempre leemos mal. Os historiadores ainda non construímos. Hai un relato que é de Victoria Prego e o repetimos nas clases. Pero eso non foi o que ocurriu. Non é esa memoria política que ten a xente. Onde está a memoria de Carlos Pablos, que Gustavo explicaba como detuveran durante unha semana na comisaría de Ourense as persoas que hoxe tienen negocios abertos en Ourense? Esa memoria non existe. Anulada. Xa por falar do aspecto máis sintomático. Naquelas condicións se construye unha constitución que sí, se dicía outro día máis insiste moi brillantemente na cuestión do federalismo asimétrico. E eu lle decía, home, eu creo que como historiador o federalismo asimétrico está na Constitución, está na orixe da Constitución. Que se non federalismo asimétrico e pacto bilateral é traer a Tarradellas como presidente da Generalitat do Exilio, subirse a un balcón e decir, xa sota aquí, acepto a monarquía porque nos devolve esa Generalitat. Os dereitos históricos que meteu o Herrero de Miñón dos territorios vascos e navarros. O Estatuto do Alsace Galé, que non é sino bilateralidade, donde houve unha mobilización popular, unha negociación sobre marcos límites, que é sino o que pasou con Andalucía, que contravén a letra da Constitución e hai que facer algo que non está previsto e que ten que aprobar o Tribunal Constitucional para que Andalucía, porque quere, me parece ben, quere ir por unha vía constitucional e non pola outra. Quere ir pola vía, esa vía na que se menciona a legitimidade histórica. Dale, a única mención á República que se fai na Constitución, que foron as nacionalidades, da que se fala do outro artigo, que non rexión, que fixeron os seus estatutos e os legitimaron, os plebiscitaron na República. Bueno, daquela situación original pásase a outra, que é na que houve un proceso de renacionalización unitaria, de recentralización. En Cataluña
de reclamación contra esa deriva que dan lugar, ademais, a un goberno de esquerda e un estatuto frustrado tamén, non vou explicar como, porque os estudiantes explican todo, entre outros cosas. Non se fala de eso. Ou un País Vasco que superou a dinámica de ETA e intentou o plan Ibarretxe e xa lle dixeron que non. Entón, claro, os catalás non van a intentar outra vez o plan Ibarretxe para poder intentar unha vía distinta. Intentar unha vía distinta, que consiste en temos dereito a decidir e temos dereito no mundo, por certo, da soberanía, eles non falan de soberanía, hai que fora xente traduce eso, non soberanía. Temos dereito a ter tanto poder como Madrid. Eso é. Si Madrid ten pouco, non son mismo pouco. Si Madrid ten moito, non son mismo moito. E se Bruselas ten, tamén. Se a ONU fai un goberno mundial, estupendo. Iso que plantexen. Igual que os procesos, procesos. E logo estamos nós tamén, que non estamos. Que é, bueno, pues, 2009. A selección de 2009, non quero recordarle a presentes aqueles, foi o que faga falta para evitar cambios e para evitar derivadas. Foi unha actuación política máis suave que a que se está producindo hoxe, pero, digamos, superando límites que non eran previstos e que se produciu, e virouse as condicións aparentes de unha votación. Se pode interpretar así visto desde hoxe. E hasta aquí por ver, porque non me estendo demasiado. E así lo deixamos. Bueno, buenos días. Gracias a la Facultad de Historia. Bueno, a los grupos de investigación. Siempre un placer ir a la facultad y comprobar que hay un ambiente tan tenso como tú. Siempre piensan, solo en la misma facultad hay problemas entre sus profesores. Pues bueno, María y otros mejor ya lo está finalizado. Un bicho raro. A mí, sinceramente, no me importa, ¿no? Yo con consenso en planos sobrevalorados. Y si avanzamos, vamos y salimos de las cavernas, precisamente fue porque había sentido no vale a comprar a la Caterina, si no antes estaríamos aquí. Porque un conflicto más fuerte, tan creadora y tan destructiva como puede ser el nuestro. Antes de nada, que permitirnos ese calma, se afaló el rey, pues se faló a hablar, esa cosa se puede observar. Si se unimos a eso, yo creo que toda la declaración, toda tú, un hombre realmente muy pues vai ser, como decía Fran Caneda, pataco. Bueno, eu non sei moi ben como plantear, non vou fazer un repaso histórico, porque non é un papel ni digo eso, simplemente vou intentar dar dúas ou tres ideas que creo que explican o que está pasando e intentar falar un pouco do que non fala aquí. Non vou dar unha clase de dereito constitucional, porque realmente España está llenado de expertos en dereito constitucional. Todo el mundo dice, es que la ley, como si la Constitución fuera código penal, fuera obligado a cumplimiento. Si fuera obligado a cumplimiento, pues, como decía otro día en el Twitter, ¿qué pasa con el derecho a la vivienda? No está algo definido para garantizar el derecho a la vivienda. En todos los casos, no creo que esto sea un problema legal. Porque en todo caso que hay un problema de entender, de malentender o que é unha Constitución. Unha Constitución é unha norma xurídica, pero tamén un acordo político. É unha expresión dun pacto entre actores políticos e actores sociales. Non é un código. Entón, é unha lei, sí, pero non é unha lei penal. O dereito constitucional, como se teoría da pirámide de Kelsen, vai do dereito constitucional máis clásico, máis germano, a Constitución está arriba, ilumina o conjunto do ordenamento xurídico, pero non é o código penal. É unha parte xurídica, evidentemente, é unha parte política. Porque é unha Constitución, un pacto. E ese pacto está. Por qué? Porque a ruptura dos pactos, como os divorcios, non depende de que unha das partes diga, pues no, que está roto porque lo digo yo. Porque nos casamos ante la iglesia, tengo papeles y no te puedo divorciar. ¿Me entiendes? Ya tengo un papel aquí, firmado por el Papa. Yo, Pablo, muchas veces os digo, ¿qué está pasando? Además,
cosa que me llama la atención, entonces se entera toda por los medios de comunicación y dicen, ¿cómo hemos llegado a esto? ¿Cómo hemos llegado a esto? Los asombrosos es cómo llegamos tanto. Dice, porque a ver, los catalanes llevan 5 años diciendo, nos queremos ir. Pero digo, que de una manera muy más seguramente nos queremos ir. Y a reacción un poco en xeral, que es lo que chamamos España, e a reacción do marido, a que ven a muller dice, me quero divorciar. Un carritor, no sei. Volve 2 semanas después, me quero divorciar porque non te soporto. ¿Qué quieres? ¿Salir más por las noches con tus amigas? Venga, sal, no te preocupes. Volve 2 semanas después, que me quiero ir. ¿Qué quieres? Poder disponer, ¿qué quieres? Un viaje, un tal, que te deje que los fines de semana, o en lugar de ir tú todos los días después del trabajo a recoger a los niños mientras yo me voy al fútbol, cambiamos un poco, que no, que me quiero estar con eso. Y ahora la reacción del marido es, oh, hijo, no, hijo. ¿Cómo hemos llegado a esto? Pues porque no escuchas. No escuchas, cuando no te tomas en serio, cuando crees que, cuando siga habiendo xente como Boadella, que onte decía que esto se arregla cerrando TV3 2 meses, cando nos movemos neste nivel de análisis, pues ahora pasan estas cosas. Entonces, me parece unha das preguntas máis, por un lado, máis asombrosas de lo que está pasando estos días, tamén máis que porque se algo non se pode acusar aos catalanes que non teñen desesperado. Porque levan 5 anos avisando. Levan 5 anos pedindo que se lle máis justo. Levan 5 anos. Xo intentaron hacer unha consulta, pues la gran respuesta del marido ofendido que se entrega por los españoles, pues arregla metiendo más la cara. Bueno, no metimos una cara, casi, y está. Ahora estamos con, pues arregla metiendo que estamos y traemos una carta de ley. Non creo, porque sempre que escoito cando vos perturas, no, hai que aplicar el 155 inmediatamente. ¿Y eso cómo se hace? ¿Cuál es la teoría? Que el gobierno saca un decreto aplicando el 155 y los catalanes se disuelven. Pues se vamos a ir a inventar con los brazos en alto, aquí estoy. Que venga la Guardia Civil y la T. Porque los mismos que piden que se aplique, a mí me recuerda un poco sonado lo mismo. Los mismos que a 9 de la mañana estaban escandalizados en los medios de comunicación porque los Mossos no actúan, por la noche estaban escandalizados por las hostias que se veían por la policía. Y cuando mandas a la policía con cascos y porras, ¿qué esperas? Pues cuando aplicamos o se aplica el 155 y te manda de allá, la gente, en general la gente, ¿qué espera? Vamos a hacer, meter 2 minutos en cada aplicando el ciclo. Ahora ya empezamos a falar do centro de entonces, esta é unha situación que, bueno, ya raíz el apurellos, ahora xa non se trata de Guardia Civil a policía, se trata de eso. Pero bueno, deixando aparte de eso, pues, nos vamos a dedicar un minuto para el Twitter, para de la nada. ¿Por qué estamos en esta situación? Bueno, yo creo que aquí se juntan varios elementos. Primero, a una demanda política no se puede dar una respuesta puramente jurídica y cuando se ha pasado a medio penal, conflictos naturalmente sagrados. Pero sobre todo creo que si miramos en el fondo, creo que hay una circunstancia que creo que es común a los dos pueblos, que ninguno de los dos acepta la ni en este momento, o eso que se llama el bloque soberanista, acepta una realidad que es que no tiene una mayoría suficiente para sacar adelante inmediatamente el proyecto de independencia, ni o eso que llamamos el bloque constitucionalista o gobierno acepta la realidad, que es que, oiga, no tiene mayoría suficiente, pero sí tiene una minoría mayoritaria. Y usted, lo que tiene es una minoría que no puede bloquear los desechos. Ninguno de los dos acaba de asumir la realidad. Y ninguno de los dos acaba de asumir que esto solo tiene una solución. Cuando tú tienes un 45% o 50% de la sociedad detrás y otro tiene un 50% de la sociedad detrás, o aceptas esa realidad y asumes que hay que llegar a algún tipo de compromiso político, o te instalas lo que está sucediendo, que negar directamente. Legalmente
única cosa en que estou de acordo con Soraya, a vicepresidenta Dona Martín, esta que temos, é que, pues, non está fora da realidade. Ella tamén, pero pues, non tamén. Entón, ningún dos dos actores principales asume a realidade. Que es que usted non tiene detrás la mayoría que necesita para imponer su punto de vista. Sino que hay, digamos, una sociedad que está partida más o menos por la mitad, dividida por la mitad, y eso son las personas. Que será algún tipo de compromiso político. Será algún tipo de compromiso político significa sentarse a pactar un acuerdo constitucional, pues, como se fixe en los 78, nos sentamos a hablar y digo que porque así como se negocian las constituciones. Esta cosa que ahora dice, no, antes sentamos a hablar y usted dice, ¿qué quiere reformar? ¿Cuándo lo quiere reformar? Y digo, joder, ¿para qué no vamos a sentar? Si ese fuera el planteamiento de los 78, ahí no estamos, cuando de votar. Entonces, es una realidad. Antes tuve un día muy excitado porque me llamaron de un montón de periódicos, me llamaron de incluso de la BBC, porque me emocionó extraordinariamente. Claro, fuera de media hora no entiendo. La situación, primero, porque es muy difícil explicar esto que se dice, no, el gobierno español ha fallado a la hora de comunicar su relato fuera de España. ¿Sí? ¿Cómo explicar lo de las urnas y los discursos? ¿Cuál es el relato alternativo? No, es que como para los pues, votar era de... Un inglés flipa, dice, ¿cómo? Delito es entrar a un banco, pero va. Pero votar delito no es, sobre todo, aunque fuera delito. Entonces, un poco todas las preguntas iban a la dirección de por qué no se tiene articulado una solución política. Sobre todo desde el gobierno, o desde el lado del gobierno. Y ahí, bueno, claro, el recurso fácil es el recurso que estamos asistiendo de la culpa de Mariano. Hay un malo, Mariano Rajoy, y todo lo que pasa, todo lo que ha pasado es culpa de Mariano. Yo, que no soy un defensor de Mariano Rajoy, tengo que reconocer que es un análisis tan simple y tan falso como los que decían que la culpa es de más y ahora dicen la culpa es de más. ¿Y la culpa es de Mariano Rajoy? Bueno, evidentemente el presidente del gobierno, evidentemente tiene una responsabilidad política, todo tanto que ha sucedido. Gobernó con mayoría absoluta, desperdició una oportunidad, tiene un fortísimo respaldo parlamentario de sacar adelante algún tipo de oferta política que permitiera gestionar el comando de Cataluña, pero él no es responsable de que la derecha española sea como es. Entonces aquí tenemos un problema. Porque hay que falar, cuando intentas sacar a la todo el mundo sale correcto. Aquí parece que el único problema es un unilateralismo soberanista. Entonces un problema es que la derecha española. Y Mariano Rajoy simplemente gestiona un partido que representa desde la extrema derecha al centro derecha. Y que construye, porque ahora se fala mucho de la división de la izquierda, que es algo histórico y tal. Si la izquierda a veces se divide, a veces sí. La derecha española arranca la transición dividida, es decir, hiperdividida. Y la voladura del OCDE acaba, os recuerdo, con 3 partidos presentando y un proceso de construcción de unidad de derecha que duró 20 años. Un proceso laborioso, muy lento, donde tuvieron incluso que ir abriendo franquicias en Navarra, todo por ahí, y donde incluso hay sitios donde los acuerdos entre, por ejemplo, el UPN y el Partido Popular, eso es una especie de confederación política. Y buena parte de esa unidad se construyó sobre un discurso muy claro sobre nosotros somos el freno del nacionalismo, nosotros somos la última frontera frente al nacionalismo, la polarización lo decía antes Tito, ahora, un poco el nacionalismo vasco, cando nunca más, un poco el nacionalismo galego, Calera ganando todo el mundo nunca más. Estamos en lo de detrás, que son independentistas y separatistas y terroristas y no sé cuántos están más, surrealistas y populistas. Entonces, la derecha se articuló a su manera con un discurso muy claro
llegamos, ¿no? Y bueno, faltó cuando se estaba escondido, recuerdo los hostias que tuvo que chupar Mariano Rajoy, empezando por la izquierda, todo lo que había vendido para conseguirlo. Es un discurso republicano. Y sobre una defensa muy clara, no era que no se verbaliza nunca, pero que es que la Constitución del 78, el Estado de Autonomía, es un límite. No pasa nada. Estos todos son. Y en el momento que algún dirigente del Partido Popular, empezando por Mariano Rajoy, abandone esa línea de discurso ortodoxo, vamos a favor. Que sí. Porque habrá una parte, efectivamente, que suscribirá que cuando llega un momento, hay que abrirse, han pasado 40 años, hay que tener una nueva constitución, y hay una parte, estamos viendo estos días. Estos días es una cosa que hay más potente que estamos descubriendo, para sorpresa de muchos, que en España hay muchas. Pero ahora no había, no, nacieron aquí. Nació espontánea, nacieron con 40 o 50 años, no van a España a la boca y aparecieron. No se les veía, porque estaban dentro de esa enorme base electoral que tenemos. Entonces ese consenso, ese compromiso político que le da cemento a base electoral del Partido Popular y que se puso entonces una polarización extrema de la capacidad de conseguir un turno. El Partido Popular a la derecha se francamente. Y nada más que ver la actitud de Ciudadanos. Está claramente intentando recoger todos los que dicen Mariano Gálvez duro. Yo por eso no tengo situación personal con Mariano y en esta circunstancia creo que non é injusto ni non leva ninguna parte por otra vez toda a culpa. Porque unha cosa, hai outra realidade, se vou acabar, que tampouco se queda admitir. Que temos un problema que a derecha española está nesa posición e esa posición que será en realidad, pero non podemos hacer nada sin el concurso de la derecha. En calquera solución política que se quera articular, vía reforma comunidade igual, vía reforma constitucional, o que sea. Tens que facer cada vez dentro. Y sinceramente, yo no veo en un Partido Popular ningún líder más capacitado como Mariano Rajoy para elevar a la propia proceso. Esta es la situación. Y eso básicamente lo que está pasando, bueno, el resultado que cualquiera que vea las cosas con un poco de atención y que no caiga en los shows de la culpa del otro, que intente analizar las cosas, no digo como objetividad, porque si no existe, lo tocan las palabras políticas, pero con un mínimo de perspectiva sea, que por lo menos sea o que puede decir. Y estamos con esto, definitivamente, no quiero responder más. Yo creo que estamos en una situación en la que hay que llegar hasta el final del desastre. A veces pasa, hay que llegar al final del desastre, que a gente, determinada gente, toque o muro, y ya no se puede saltar, para que se pueda concienciar esa realidad, esa esta situación, que tenemos que intentar llegar a algún tipo de compromiso y acuerdo, que se ponen como se ponen, para acabar. Decían en Shakespeare y Love al final, ¿no? Decían que lo de dijo, esta historia, donde estaba la reina, con lágrimas y llanto. Bueno, aquí va a acabar con lágrimas y con otra. No sé todavía acá no viendo, pero no. No. Muchas gracias. Puedes aplaudir si quieres. Bueno, pues ahora dedicamos una danza a las dos palabras para evitar un monólogo. Una... No, que non sei se igual quería Podemos salir de aquí algún día. Vale, perfecto. Diz tú, Antón, que Cataluña, o bloque soberanista, non ten forza suficiente para independizarse. Depende, con quen o comparas históricamente. Se o comparas con Eslovenia, non. Pero se o comparas con Irlanda, cando se convertiron en Estado Libre Asociado, o Sinn Féin nunca sacou o 51% dos votos. E creo que sacou 40 e pouco. A lei electoral británica ganou na maioría dos distritos. Nosotros non. Mas ante un goberno británico escorado en non reformar nada, valeulles eso. E logo que por outra parte, como política de empresa para o PP e para o bloque soberanista, sobre todo neste caso parece que para a esquerda republicana,
a política esta de dous bloques está lles valendo moito. Para o PSOE, eu creo que non, porque o PSOE nunca gana unhas eleccións sin Cataluña, pero o PP, que máis lle dá? A nivel electoral. E os outros, a nivel electoral, poden seguir perfectamente. Aí vamos en varias, se vos parece. Si hai. Logo non digas que falamos. Sí. Ben, a mí me interesa non tanto falar con historiadores, sino falar con ciudadanos. Porque realmente, en primeiro lugar, é a nosa obriga, en todo caso, para falar dese tipo de cosas. É un tema que me interesou bastante do que insistiu Antón, que é a idealidade ou o idealismo dos políticos, ou a incapacidade para entender a realidade que para entender a política española e que vai máis alá de un cambio de constitución e outras cousas, o significativo. Porque me preocupa moito máis na medida en que eu creo que o que é real é a sociedade española, no seu conjunto. O sea, non, o problema non se move na dimensión dos políticos, se move na dimensión da sociedade no seu conjunto, que non entende onde está, cales son os papeles que lle toca xogar, de que maneira pode xogalos e, en ese sentido, cales son as vías polas quales poden chegar a consolidar propostas políticas viables e creíbles, digamos, nunha dimensión, nun mundo que cada vez se impón en maior medida. E iso resulta enormemente preocupante, desde o meu punto de vista, moito máis na medida en que nin siquiera as chamadas forzas políticas alternativas, os que romperon o bipartidismo, son capaces de ofrecer outra cousa que a pobreza de decir agora nomeemos un mediador cando eso se tiña que ser feito 8 anos antes. E entón, vamos, parecemos chamados ao desastre simplemente por unha condición de bois que van no de vuelta. Os demais, a ver que agrupamos. Si non vamos agrupar moito. Eu cando falaxedes de todo o que, por exemplo, o tema das matrículas, e que agora Mariano non ten culpa. Non dixen eso. No, bueno, que eu, bueno, sí, eu sei que entendo. Pero, bueno, eu creo que papel, bueno, en primer lugar, eu creo que hai alguén con máis culpa. Aquí tendes máis culpa vos que estamos aquí con os hipótesis, ¿no? Por exemplo, é dicir, nunha casa ten máis culpa os pais que os fillos. É dicir, a veces ten que ter sentido, non sei, ten que ter sentido para ter a que ten máis poder, máis voz, non sei. E outra cousa que me parece a mí que necesitaxedes, e de feito, eu vim encantada, felicito-vos, e creo que iso é un papel importantísimo da universidade, da facultade, como da historia, e que aquí non hai xa moitísimo a romper